Relato da obra Pintoras, escrita por Ángel Escaso. As mans das nosas antepasadas na cova de O Castelo, Cantabria, pintadas hai máis de 25.000 ou 30.000 anos. Imagínate un amanecer de hai moitos anos, moitos miles de anos. Hai un grupo de mulleres cubertas con peles que se acercan a unha cova. Chegan en silencio, moi emocionadas, porque para elas é un lugar sagrado, que xa utilizaran as súas avoas e avós dende moito tempo atrás. Na entrada da gruta poñense a machugar minerais e carbóns, e logo mesturan co pó, con auga e con resina das árbores. Despois entran na cova, que é moi profunda e escura, pero non teñen medo, porque levan fachos feitos en pedra untada de graxa de animal. Así iluminaban o camiño e cando chegan ao fondo alumeaban tamén as paredes onde outras mulleres e homes pintaran no pasado. Entón, sacan unhas peles pincéis feitos con pelos de animais e osos que serven para estender as pinturas sobre as rochas. E, coas cores que se prepararon na entrada, empezan a pintar algúns dos animais que cazan para comer. Cervos, cabalos e bisontes. Agora, tantos miles de anos despois, podemos ir á cova do Castelo e a outras moitas covas de Europa e ver as mans destas mulleres. Ao lado das dos homens que tamén pintaron ali. Aínda que non representasen as súas caras, estas mans son os primeiros autorretratos que coñecemos dos bellos seres humanos. Se colocas a túa man sobre as súas e vechas os ollos, poderás imaginar os teus primeiros antepasados comunicándose contigo a través de todos estes séculos que os separan de ti. Ángel Escaso, fragmento do libro Pintoras.